agarda. Oh, Epi, fíxate, mira, aquí hai un túnel escuro e misterioso. Acompáñasme. Non, eu prefiro agardar aquí. Vou botar unha ollada. Guau! Ai, señor, quizás teña razón. É certo, non hai de que ter medo. Son cousas da imaginación. Sí. Vou observar estas bonitas estatuas. Mira aquí. Bryce, petáchesme ti. Bryce non está. Que me petou no casco. Ai, Bryce, socorro, Bryce. Que foi, Epi? Que pasa? Tranquilo, dime. Que pasa? Esta estatua moveuse. Petoume no casco co seu bastón, Bryce. Que che petou esta estatua? Sí, petoume, Bryce, acábame de petar. Esta estatua de pedra de miles de anos de antigüidade petouche no casco. Exacto, Bryce. Epi, non crees que te deixas levar pola imaginación? Non é que che petase, foron fantasías túas. Anda, déixame en paz, quero explorar ese túnel. Vaya. Sí. Tal vez fose a miña imaginación. Claro que foi a miña imaginación. Claro que foi a miña imaginación. A estatua non, ti non me petaches. A que non estatua. Claro que sí. Bryce! ¿Qué pasó, Epi? ¿Qué fue, Epi? ¿Qué pasa? Tranquilo. Esta acaba de falarme. Unha estatua? Sí, a estatua falou comigo, Bryce. A estatua que antes che petou no casco falou agora. Falou comigo, Bryce. Ben, pois que fale, entón. A ver, como fala. Vamos, Como estatua, fala, estatua, fala. Cal é a capital de Galicia? A ver, Vamos, estatua por de algo, exemplo, veña. onde aparco eu a miña bici? A min faloume, Bryce. Escoita, Epi, non crees que, o mellor, foi a túa imaginación. Tal vez deixaches voar a imaginación porque tiñas medo. Tal vez, Bryce. Ben, estupendo. Por que non cantas algo?